bueno, máis interesante non, tamén interesantes para eles e elas. É dicir, bueno, xa que chegachedes a conexión das fontes orais dunha forma emocional e vos dades conta de que son un instrumento importante para non só entender, sino sentir a historia, sentir o que foi e ademais ter instrumentos para combatir a desmemoria e o olvido que é na política que eles viven e que van a vivir como mestres se non hai algo que o medie. Que van a enseñar cando chegues os temas que, por certo, no currículum escolar de primaria, bueno, eu vi o proxecto que había para facer o currículum de primaria e era o proxecto, antes de levarse a cabo. Aquilo era terrorífico, porque aquilo era un proxecto para a desmemoria colectiva, é dicir, o proxecto viña a facer desde o que era a época do desastre do 98, de repente desaparecía todo o primeiro tercio do século XX e dicían principales fases históricas de España en 1939-1975. Ni se nombraba o franquismo, ni se nombraba todo o primeiro tercio do século XX, con todo o que significa o primeiro tercio. Despois eso reformaron. Bueno, ahora, por lo menos, principales acontecimientos na España do século XX. Bueno, sai algo. Entón, eles van a ter a potestade de ver que poden facer aí, se se dan instrumentos, vale? Outra cousa interesante. Claro, eu lles estou que visualicen a importancia da memoria e a importancia das fontes orais. Outra cousa moi interesante é que eles aprendan, nese contexto emocional que se genera, tamén a traballar coas fontes orais. Porque, claro, é moi interesante que se den conta como elemento importante, pero, oye, e nós como, e que vean a complexidade interesante que ten traballar con fontes orais. Claro, traballemos con xente que vai ser mestre, non historiadores, pero eu creo que é moi interesante que teñan esa capacidade de entender esas fontes, manejarlas. É bastante sincero dentro do que se pode facer, non? Das conta que eu dou tamén clase son 100 alumnos, clase capiosa, que mantemos. Entón, bueno, pues tenemos as clases interactivas aparte, non? É moi fácil, é moi bonito os fontes orais que eles mismos soguen a ser entrevistadores e entrevistados, non? Porque os planteamos algo moi importante, que se den conta que como se construe unha fonte, como se construe unha fonte e como ti podes facer unha pregunta a esta chica e van a diferir o que ti queres preguntarlle a ela do que ele vai preguntar. E ele vai diferir eso. Que estamos conseguindo? Que se den conta da capacidade que con estas curiosas fontes ten o que fai as entrevistas e a construye, porque depende do que queras preguntar, depende das sensibilidades que tengan, depende cambia totalmente a entrevista. Queres se dar conta que realmente uno pregunta unha cosa, pero outro quere saber outra e outro. Porque estas fontes te permiten facer algo que outras non te permiten. Todos sabemos, non? Tampouco vos digo nada como exteriores, que podes construirlas, tío. Por iso a mí les digo, e unha cousa que eu quero sacar aquí un pouco tamén como tema, xa para historiadores, non? A mí me pasa un pouco, a mí non me gusta, non cuestiono que non o fago, seguro que ten motivos, pero non me gusta nada ver citadas fontes orais sin o entrevistador. Non o soporto. Para mí é aberrante, porque é como se dices el Quijote, pero e quen fixo el Quijote? Unha fonte oraria se construe entre dos. Mirad, eu vos vou contar unha experiencia directa, e Antonio testemunha, tampouco quero poner a Antonio nun brete, pero Antonio testemunha. Cando nos empezamos o traballo no Nomes e Voces, as entrevistas programadas, por supuesto os expertos, tiñan un sesgo de disparate, perdonando, porque claro, eu me vi aquí preguntándole a unha imagínate a ti, non? Que ti tes 80 anos, 90, 70 tanto, estás a punto, non? Pero bueno, imagínate, estou preguntando e eu te estou preguntando a unha persona que era un neno, me estou preguntando con quen andaba o seu pai, se estaba metido en política, e outro te miraba ojiplático, porque foi diciendo, entendedes o shock que se producía na entrevista? Estabas destruído totalmente, porque que te vai preguntar un tipo que viu desaparecer o seu pai de casa despois dese boom, e o levaron da casa e o neno estaba ali con 10 anos que ten unha memoria traumática deso, pero que te vai contar de que socializaba, onde
que facía. Aparte, cando esa memoria foi tão traumática, que eso que se iba a contar na casa, que lle iba a contar a nai do... Mira, tu pai era un comunista de acción, que non sei que discutía cos da CNT, todo isto nun contexto do franquismo onde o que menos quieres é ideologizar os nenos nunha cosa que lles pode ocar. Entendedes? Entón, que entrevista estábamos facendo? Que entrevista? Hai que reciclar isto. As entrevistas tenen que ser en función de coherencia, porque, tío, que tes que entrevistar é intentar de poñer no papel dun neno e a través de eso, intentar reconstruir a memoria. Quen che contou isto aquí? Te contaron algo? Como che contaban? Como sucedía isto na casa? Para empezar a ver que tempos tan complejos que a memoria do pai moito superan, porque os primeiros que silenciaban eran as nais. E isto dá unha riqueza tan grande. Pero isto quen o construe? O construe a fonte, pero construes ti tamén coa fonte, porque eres ti o que planteas que vas a preguntar. E iso, por eso entendedes por que digo que as entrevistas e eles enseño aos meus alumnos a que se den conta que as fontes orais se construen como unha especie de comunidade de intereses, ¿no? O entrevistador e o entrevistado, e se non hai fonte, se non hai fonte, se non hai riqueza, as entrevistas ganan riqueza en función do que ti seas capaz de preguntar e darte conta das realidades que suceden, vale? Isto construído. Entón, temos como estamos vendo dous bloques, non? As fontes orais para que eles se decanten que no mundo actual no que vive a memoria xa se estás vaendo, porque un lugar, daros conta que eu lles digo que ese lugar, que ese hotel, que en tempos foi un cementerio, que foi a tapia do cuartel novo da Guardia Civil, que onde fuxeron a todos, estaba sucedendo toda a cidade, a xente vivía, incluso as execucións eran as 6 da tarde. Eso na mente da xente, na xente que vive estuvo aí. E como é posible que en 80 anos, de repente, toda esa cousa tan brutal, tan traumática, se borrou? Nadie lles dice. Ah, por certo, unha vez unha alumna, que non era unha tonta, non era unha pobriña destas que non se entera de nada do mundo, non era unha rapaza comprometida, estas rapazas que con 20 tantos anos, ela está con a correr do Sahara, o sea, que unha rapaza con unha conciencia, E cando van metal foi a única que unha vez me dice dun grupo, non? E me dice, bueno, non o tivemos decir, pero falamos con unha señoriña aí que era moi maior e nos empezou a contar unha cosa de asesinatos e de muertes aí, pero creo que a señoriña está un pouco, fijaros, a única persona que lles deu razón de algo que pasaba realmente ao alumnado, estos chicos del grupo, con esta chica que pensaban que a profesoriña se lle iba a pinza e estaba contando unha historia rara, cuando era a única que le estaba contando a realidade, porque aquel lugar se mataba, e se mataba con ganas, e bien a cualquier hora do día, incluso o día de Nadal, e eso na memoria da xente, e eso nas vivencias da xente estuvo aí, pero de repente non está. Primeira cousa que descubrí, que a memoria non está. Segunda cousa, empiezan a traer a memoria, e para que sirve a memoria como mestres. E empiezan a valorar esa fonte e todo o que a rodea, porque claro, a partir de aí, a memoria, ademais, nos leva a entrar nas casas, nas vidas das xentes, e do trato e do roce tamén podemos encontrar documentos impresionantes, fotos, bueno, cuántas fotos hai por aí pululando, que a muller pelada, moitas cousas, vale? Cartas, cousas, documentos impresionantes, o te abre moitas cousas, porque te podes plantear en que podes convertir o colexo onde traballes, en que podes convertirlo, ti como mestre, esa acción na sociedade, esa acción cívica, vale. E aparte de poder traballar coas fontes, enseñarles un pouco como cambia o chip según o que preguntes e como. Bien, pero me queda unha terceira parte que a mí me parece moi importante, que é a miña actuación na aula. Bueno, estou un pouco contado de forma, porque eu traballo moitas sesións con ele, vale? Hai unha parte que tamén para mí fundamental, que non desconecten o tema das fontes orais á memoria, que non piensen que é unha anécdota made in Spain. Non, o que me interesa é que vean que isto que están descubrindo eles, bueno, por certo, perdonando o inciso, é moi bonito porque eu nunca lles digo o que teñen que facer, porque aí é onde eu veo a capacidade de reacción porque eu lles intento enseñar. Se lle digo todo, eu non son de decir. Se eu che digo a ti, fai isto e isto e isto, que descubro eu? Eu estou totalmente en contra, os meus traballos de mediación son totalmente narrativas creativas. Non me cuentes o que quero, porque se me cuentes o que quero, eu non aprendo nada, ni sei nada. Entón, unha cousa moi interesante que descubre como a raíz desta cousa vivencial se produce paralelamente outro proceso. Eu sei porque mo contan, mo narran, ou despois como contan personalmente, e descubren cosas que eles empiezan a indagar. Claro, se están vendo maiores que falan ali, eles empezan a indagar nas súas casas e descubren cosas impresionantes.
unos te veñen con historias. Mirad, unha rapaza que empezou a traballar contigo, até despois me referiré outra vez, que empezou a traballar comigo en unha actuación didáctica en aula. Bueno, a rapaza quiso indagar na súa zona, non? Pois ela descubre, a través dun tío avó, que o tío avó era o pariente directo, era o irmán do que foi alcalde asesinado de Aguarda. E o descubre a través de unha acción didáctica que ela está preparando. Ela non sabía nada disso. Cando se deu conta disto, flipou. Entón, que fan eles? Empezan a excavar, e nos dicen, no, de repente empezamos a preguntar, e a miña nai empeza a falar e tal, e aí aparecen historias de soldados que non querían ir, e eles mesmos ven que eso está vivo e está sucedendo na súa casa. Por certo, unha cosa moi interesante a nivel didáctico para con nenos, non? Que empezan a ter unha relación distinta tamén cos seus maiores, a través das fontes orais, porque os maiores viviron, tuveron cousas e pasaron cousas, acontecementos traumáticos ou non, foron nenos, foron adultos, tuveron inquedanzas, entendedes? Tamén a nivel didáctico se poden facer outras experiencias, eu deixo así, vale, non quero meter. Pero vou falar, recapitular un momento que eu decía, eu son un pouco como Quijote, non me comparo con Cervantes, faltaría máis, pero me gusta meter unha historia dentro de outros, volver a esta, non? Bueno, pues ahora volvemos a esta. Terceira pata, o que vos decía, que isto non quede como unha anécdota medio inesperada. Non. O problema da memoria e como se trae a memoria, o asunto que é unha cuestión internacional, global. A mala digestión da memoria e ocultación das fontes orais, das fontes que nos poden contar a memoria, é un panorama. Entón, que fa? Traballamos na clase estas memorias, claro, non podo levar entre as miñas fontes, estas non, temos que buscar documentais que vean eles, non? Mirad, hai un documental que é moi interesante, é sobre Ruanda. Agora non me acordo exactamente o título, pero o autor é Mazo, ustedes. Mirad, é impresionante, porque isto pasou hai días, non? Como quien di, no tempo histórico, hai días. O minutos, o segundos. E entón, claro, a mí aparece realmente a realidad vista desde unha perspectiva distinta. Aparece unha muller entre lágrimas, non, non, alguna de vos, contando aí como mataron a fama, bueno, a tristeza, e que ela non pode olvidar, eu non podo olvidar. E unha secuencia despois, aparece un tipo que pon no rótulo que foi dos que participou nas matanzas e que agora están a favor, e que é o mensaje que conta. Hai que reconciliar, hai que olvidar, e que tal, suena, verdad? Suena. Que bonito, reconciliar e olvidar desde a perspectiva do verdugo ou do ganador, o que ahora se encontra reconvertido en unha transición á democracia na que non se conta coas víctimas. Pero como choran as víctimas e me dicen non podo olvidar, e va a depender de quién, que eso non son vídeos. De nós, non? Eles, como mestres, poden seguir trasladando eso de unha forma para nenos, xa veremos un momentiño como, non? E despois, para que vean que isto non só sucede en contextos, claro, é moi fácil, non? Sacar a historia traumática de Ruanda cando sabemos, un país tercermundista onde unhas bestias se matan a outros nos salvajes. Non. Entón, dispone outra forma de retorcer a memoria, non? Hai un documental moi bonito, por moitos sentidos, agora non vou entrar aquí con isto, pero é un documental que é moi bonito, que está moi ben construído, que se chama La 9, non sei se vos suena, Los olvidados de la victoria. E que son La 9? La 9 é ese batallón español, bueno, que chamaban así, que eran los que llegaron a liberar París. E como o gobierno francés, aí se ve, justo acaba a liberación e dice de Gaulle, París, Francia, liberada por nosotros solos, os franceses. E va contando esa historia como africanos, españoles, todas as fuerzas do progresismo internacional foron, e como a memoria de Francia o contó. E además tuve a sorte unha vez que tuve unos alumnos bretones na aula, e entón les dixe se querían facer eles isto que estuveron vendo conmigo, ¿no? Alumnos viendo de España, se podían traer unhas cosas. Foi magnífico. Como descubren como unha democracia incuestionable. Francia tamén oculta memorias que non queren que salgan, silencia voces. Entendedes? Para que o vean en todas as dimensións. O silencio, o ocultamento do traumático é unha práctica normal en todas as sociedades e, sobre todo, nas democráticas, porque son as que non quieren que esa democracia tan maravillosa aparezca contaminada por las miserias. E vemos casos de Estados Unidos,
¿no? Porque Vietnam no, bueno, para moitos lugares de Estados Unidos non existió el lanzamiento de la bomba atómica, non existió un asunto conflictivo hai unos anos, bueno, quizá, non sei, había unha década xa, que se quiso facer unha gran exposición sobre Enola Gay. Non se pudo levar a cabo, porque entraba en conflicto coa memoria. Como? Vamos, que nos lanzamos unha bomba e no... Sí, claro que lanzaron, e iso é historia aí, pero unha cousa que sea historia e que os historiadores podan, e outra cousa que sea memoria. Mira, entón se desviamos, non? Vale, entón, isto me parece que é a terceira pata moi bonita para que non desliguen o que sucede aquí e os problemas de memoria e as importancias das fontes orais con outros asuntos que están a nivel global. Aquí todo o mundo está. Fijade, unha cosa que les poño é moi bonita porque estamos asistindo a controversia, historia con controversia, vale? Do asunto que se lle reclama a Japón, con toda a justicia, con toda a razón, sobre o trato que fixeron brutal as mulleres coreanas, chinas, vietnamitas. Eso sabemos, non? Conocedes este asunto. E entón se lle pide reclamacións a Japón, e Japón tapas a memoria, non? Porque non, e ao final van a aceptar, en fin, somos esto de... claro, pero resulta que o que se está silenciando en Corea lle exija a Japón reparación, pero moitas feministas en Corea rescatan memorias de que as primeiras que hai que reparar en Corea, que fixo toda unha trama de explotación de mulleres, pero non desde Japón, non desde a época da Segunda Guerra Mundial, aí foi un momento. Pero despois, cando chegaron as bases estadounidenses de salvación, onde foron moitas mulleres? E despois, no turismo que empezou a aflorar, onde? Entón, as feministas reclaman voces de mulleres e contan a súa explotación sistemática consentida por o Estado coreano, que lle reclama a Japón a reparación tal, pero mira para outro lado cando afloran as voces da memoria, entendedes? Bueno, todo este tinglado os meto, vale? Para que eles vean como o social ten interés. Además, se dan conta que o social ten interés porque se pode ver no presente, no pasado, e que ese presente e o pasado non están tan separados como nos queren facer ver. Aparte, o pasado se controla, o presente se controla controlando o pasado. E porque interese controlar o futuro, ¿no? Eso decía Orwell. Vale, entón, esta é unha pata moi interesante. Eles teñen que reflexionar isto. Vale, entón, para que o vexamos así, entón ten sentido un pouco o texto que vos leí ao principio, como eles de repente dese impacto se reflexionan como mestre. Cortito, teño moitos, o sea, collín na escola e os collín así, non fun elegindo, mellor vos seguro que é así, o riqueza desto isto. Como mestres diseñados a pensar de forma diferente te dan resultados diferentes, vale? Narradme, non me chapeis o que vos pido. Entón dice, pero creemos que para los niños es mucho más representativo tratar el tema como lo tratamos nosotros en el aula y no trabajar con nombres y fechas como actualmente ocurre en muchas aulas. Una de las cosas que dicen los historiadores críticos no es ajustar cuentas co pasado. Una frase. Ellos ajustaron dos cuentas co pasado. A primeira, como ciudadanos, es decir, nos engañaron. Se nos estuvo ocultando unha cosa, como isto non podíamos saberlo? Moitos se desesperan, ¿no? Pero como non sabíamos isto? Pero, que tiene de malo saber isto? Pois non sei, vos teredes que explicar que ten de malo e quién lle interesa que non. Pero outra cosa que ajustan moito o pasado é o seu pasado educativo. ¿Qué nos estuvieron enseñando en torno? ¿Con qué traballamos? ¿Qué porquería de tortura con libros de texto aqueles cuando a historia é algo tan vivo, tan bonito, algo que nos fixo chorar na aula? E entonces se reconstrúe, xa estamos no camino reflexivo. Outra cuestión, vale, se vos chevades isto da memoria e todas estas aulas, que pasaría? Pois empiezan a reflejar que pasaría. Os profesores se enfrentarían, bueno, pode pasar isto, pero sobre todo que ten que ir preparado para que non fa, que sodes vos. E terceira cosa, facedeme propostas que vos credes que ahora podedes levar a aula. E que además podedes patrimonializar algo do que estivechedes facendo. Podedes pensar en clave patrimonial esas propostas. Claro, de repente aparecen lugares increíbles. Porque les indagan a súa realidade, que é isto que me interesa, ¿no? Que les indagan. E de repente chegan uns que te traen unha proposta que resulta que descubriron que nos montes de allí na localidade entonces ali se ocultaban xente que escapaba do franquismo, amigo, pero además usan
facendo unha estrategia didáctica para que os nenos e as nenas podan entrar en contacto, busquen quen foi, se familias, tal, precioso. Pero, ojo, depois fan actuaciones que eles dicen, hai que facer unha actuación cívica sobre isto, que coller esos montes e convertirlos en un patrimonio local. Por certo, os patrimonios locais realmente non existen, o que intentamos é que sean patrimonios non locais, sino localizados. É dicir, están aí, pero podemos disfrutarlos todos, ¿no? E isto que intentamos que construan ese lugar, esa tal, e sobre todo, que é o patrimonio importante, as propias persoas, ¿no? Porque detrás deles estas persoas e as memorias, pero se poden sustanciar en un lugar determinado, en un lugar que nos parecería impensable se non vemos os lugares desta perspectiva, impensable que sea un patrimonio, porque a memoria oficial e a tendencia oficial nos van a levar a decir, este é un patrimonio cómete. Non, ahora este pode ser tamén, ou aquel outro, ou aquel sitio. Vale? Bien, entón hai que traballar na aula, e antes me facía, non gracia, é unha forma tosca de decirlo, non sei agora, non ven a mente outras persoas, estamos a decir, bueno, e falar dese nivel, porque decís, claro, estamos falando de estudios globais, estudios de caso, mirad, eu que fago cos meus alumnos na aula, é un estudio etnográfico, non? Quero que fagan eso nas súas aulas, que sean como o etnógrafo, o antropólogo que entra nunha comunidade. A diferencia desto é que non entra nunha comunidade para relatar o que veo e non tocarlo. Non, a diferencia é que quero transformarlo. Vale? Pero o traballo é de tipo etnográfico. Pero que pasa? Con estes traballos etnográficos eu o que pretendo é que salgan estudios de caso. Estudios de caso. Que son moi valiosos, e na educación, cualquier caso, quando tienes cualquier cousa que consigas facer clic na mente en un solo neno é un logro brutal. Na educación, cualquier cousa. E os estudios de caso que fago a través de alumnos que voluntariamente queren, porque se ven con ganas, con cosas, ou porque temos a oportunidade, porque, bueno, agora teníamos unha cuestión de compleja como podo eu facerme con alumnos, porque hai un protocolo, en fin, moitos queren traballar comigo, pero non podo, porque están asignados, en fin. Pero hai alumnos que teño oportunidade de traballar con eles, vale? E entón van cando eles se van a construir profesionalmente cuando se enfrentan de verdad a nenos y nenas y ver lo que sucede. É impresionante. Mira, os vou dar un dato como para que pensades o que sucede, ¿no? Para que pensades que cousas pasan, ¿no? Bueno, tuve unha alumna, esta que descubriu que su tío avó era o alcalde de Aguarda asesinado.